pois a noite do martes para o mércores hubo un temporal importante no mar. Había unha alerta vermella e coincidiu pois o temporal do mar durante a noite con a mare viva, vento do sur, e iso fixo que impactara de forma considerable o mar na praia do Muiño, e arrastrou moitísima area, arrastrou toneladas de area e levou por diante pois, a pasarela que iba por diante do hotel O Muiño e por diante da terraza. Esa pasarela arrastrou parte dela, pois quedou flotando no río, outra parte pois foi desperdigándoa toda por a zona da Lamiña e chegou prácticamente hasta Armona. Nos inmediatamente puxémonos en contacto con a Comandancia Naval do Miño para que vise a ver que facía con os restos da pasarela que estaban flotando. Puxémonos en contacto con Costas de Pontevedra para que se achegase esta guarda a valorar o impacto que había tido esa marusía, valorar a catástrofe que había producido, e tamén nos puxemos en contacto con Medio Ambiente para notificarlle que íbamos a meter maquinaria na area para sacar uns tubos que habían quedado descubertos e extraer os restos de pasarela diante do perigo que había de que esa pasarela volvese outra vez a levala ao río. Bueno, a verdade é que todos foron bastante sensibles. No día de hoxe, venres, incluso recibimos a visita do xefe de Costas de Pontevedra, e un pouquiño o que quería era que el mesmo valorase a situación e valorase a posibilidade de propoñer algunha solución para evitar este tipo de catástrofes que veñen sucedendo no río cada vez que hai marusía. Desde o punto de vista de Costas é moi difícil propoñer unha solución. Eles como máximo dixeron que nos autorizarían a un aporte de area que xa lle habían autorizado previamente ao propietario do hotel O Muiño, pero que non tiñan previsto facer ningún tipo de obra porque eles alegan que, bueno, estando aquí en Rede Natura é moi difícil propoñer algún tipo de obra. Parece que a solución máis drástica, máis razonable, podía ser abrir un pouco máis a canle da Barra Norte, porque a Barra Norte está moi colmatada de area e non desagua ben o río por aí, e iso fai que o mar pase por encima desa barra e entre libremente no río e provoque estas catástrofes. É unha actuación de moita envergadura, non sabemos que dirá a Rede Natura respecto a isto, pero nós que estamos buscando unha solución para esa praia, que nos preocupa pois a erosión que están tendo as dunas e o perigo, aínda que sea unha propiedade privada que poida correr o edificio do Muiño, pois seguiremos pulsando a opinión tanto de Delegación do Goberno e Subdelegación do Goberno en Pontevedra e de Costas para buscar para o futuro posibles solucións para este problema que, se non lle poñemos remedio, pois pode levar que no futuro desapareza prácticamente esa praia do Muiño.